Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Estamos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda nesta xornada de mércores día 3 do mes de xuño. Hoxe imos a falar de que este domingo haberá un espectáculo musical familiar ás 12:30. Falaremos tamén das fogueiras do San Xoán, están en tempo de comunicalas. Recordamos tamén que o Concello volveu a convocar as axudas á escolarización, xa se poden solicitar, e tamén os campamentos de verán e do Bos Días Cole para a conciliación familiar e laboral. Falaremos das festas do San Antonio en Cerceda. En este caso, hoxe teremos a oportunidade de escoitar a membros da Comisión de Festexos ali mismo no campo da feira. Falaremos tamén da listaxe provisional de alumnos admitidos na Escola Municipal Infantil Os Pillabáns e tamén as festas en Queixa. Xa coñecemos o cartel das máis inmediatas. Falaremos do programa Verán Saudable que se vai a levar a cabo xa a partir da semana que ven e da ITV de maquinaria agrícola que se pode pasar en Cerceda, en concreto na Silva, no próximo mes. A semana que ven abre ou reabre o Parque Acuático de Cerceda, máis adiante a Piscina Municipal da Silva e están durante este mes aberto o plazo para reservar, en este caso formalizar xa a plaza nos cursiños de natación. Tamén está aberto o prazo para o programa de benestar en balnearios e en canto tempo, para rematar o informativo, mañán continuaremos con unha situación de alternancia entre altas e baixas presións que seguirá traendo algo de nubosidade e mañán pola tarde e noite volverían a haber orballos. Este próximo domingo, ás 12:30 do mediodía, hai un espectáculo musical familiar. Este domingo, día 7, ás 12:30, no Auditorio Municipal de Cerceda, o Concello organiza un espectáculo musical para toda a familia, gratuito, insistimos, no Auditorio Municipal. Chámase Máis Ritmo, da compañía Trío de Tres. Máis Ritmo é un espectáculo versátil e familiar creado pola compañía galega Trío de Tres, que está formada por Félix Rodríguez, Olivier Cano e Óscar Prieto. Unha proposta que combina música, ritmo, gags cómicos e rutinas para todos os públicos. Este domingo, Trío de Tres, Máis Ritmo, ás 12:30 de xeito gratuito no Auditorio Municipal de Cerceda para toda a familia. Xa queda pouco para as fogueiras do San Xoán. Na noite máxica do 23 ou 24 deste mes de xuño se celebra o San Xoán. É decir que está o prazo aberto para facer as comunicacións para as celebracións do San Xoán. Para poder facer fogueiras do San Xoán hai que comunicalo previamente no Concello de Cerceda. Esas comunicacións das fogueiras donde se van a facer e unha persoa responsable poden facela por correo electrónico a través da dirección medio.natural@cerceda.es ou chamando por teléfono o teléfono de Medio Ambiente do Concello que é o 881 04 67 76. Tamén poden achegarse personalmente á terceira planta do Concello onde están as oficinas de Medio Ambiente. O plazo será ata o día 19 de xuño. O Concello únicamente recolle solicitudes para a noite do San Xoán, do 23 ao 24. Fora desa data deberán solicitar permisos de queima chamando o 012. Máis temas. O Concello de Cerceda anunciou as axudas á escolarización. Foron convocadas estas axudas municipais para a escolarización para o vindeiro curso 2026-2027. Foron publicadas as bases polas que se rexirá a convocatoria das axudas municipais para o próximo curso escolar. O plazo de solicitude destas axudas vai a estar aberto ata o 22, ata o luns 22 deste mes de xuño. Se subvencionan a estudiantes residentes no Concello de Cerceda matriculados en centros
rexistrados pola Consellería competente da Xunta de Galicia, aqueles que cursen estudios de educación infantil, segundo ciclo, primaria, secundaria, bacharelato, ciclo formativo, grao básico ou grao medio. Se subvencionan os gastos derivados da compra de libros de texto, de material escolar ou tamén de vestuario básico. Decir que se queren ter máis información poden contactar co Departamento de Servicios Sociais no teléfono 981 68 60 68. As bases poderán atopar na páxina web do Concello de Cerceda, poderán atopalas tamén no rexistro na planta baixa da Casa do Concello ou nas oficinas de Servicios Sociais. Agora teñen o prazo aberto ata o 22 de xuño para solicitar esta axuda. Poden facelo no rexistro ou pola sede electrónica na web municipal www.cerceda.org. En canto aos campamentos de verán, lembren que o Concello un ano máis pon a disposición dos veciños uns campamentos organizados para o verán, para que nenos e nenas teñan actividades que facer durante a época de vacacións, ou tamén, evidentemente, a conciliación da vida familiar e laboral. Estes campamentos se van a facer tanto na Silva como en Cerceda, para nenos escolarizados ata 14 anos. O plazo está aberto ata o 16 deste mes de xuño. Se ofertan varias quendas, en concreto 5, que van dende o 26 de xuño ata o 2 de setembro. O horario vai a ser de 9 da mañán a 2 da tarde, de luns a venres, a cas festivos, pero tamén existe a posibilidade de un horario ampliado de 8 da mañán a 3 da tarde. O precio por quenda será de 50 euros ou de 70 se se colle horario ampliado. Os irmáns na mesma quenda pagarían 30 euros. Van a realizar actividades varias como xogos ao aire libre, manualidades, visitas ao parque acuático, obradoiro de cociña e tamén terán merenda a media mañán. En Cerceda vai a ser no Centro Cívico e na Polideportiva Municipal, e na Silva será no local social e no Colexio Celso Emilio Ferreiro. O prazo, insistimos, está aberto ata 16 de xuño no rexistro do Concello na planta baixa ou pola sede electrónica. Outra actividade de conciliación é o programa Bos Días Cole, que se leva a cabo tamén nos colexios Celso Emilio Ferreiro e o Colexio O Cruce. Neste intre xa poden inscribirse para o próximo curso escolar e teñen de prazo para facelo ata este venres, día 5 de xuño, sería o último día, tanto no Colexio de Cerceda, de 7:30 a 9:30, ese sería o horario antes do horario lectivo, e na Silva de 7:30 a 9 menos cuarto. Aí hai un servicio de monitores e de almorzos si o precisan. O prazo, insistimos, remata o venres 5, este venres que ven 5 de xuño. Poden facer a reserva pola sede electrónica ou no rexistro do Concello. E se teñen dúdas, poden chamar polas mañáns o 981 68 60 68 ou achegarse á terceira planta da Casa do Concello, onde están as oficinas de Servicios Sociais. Agora nos imos cas festas do San Antón en Cerceda. Estas festas que van a ser xa en breve, en concreto o sábado 13 e domingo 14, está organizada pola Comisión de Festas da Parroquia de Cerceda, e en canto ao cartel das festas do San Antonio, sábado 13 ás 10 da mañán comezan xa dianas e alboradas. Logo aún hai misa na honra ao San Antonio e ás 2:30 sesión vermú. Ás 6 da tarde a primeira edición do Gran Prix, un concurso divertido que se va a falar ali no mismo campo da feira, donde poden inscribirse xa hai xente inscrita, pero poden facelo equipos de 6 a 10 xogadores de todas as edades, con xogos variados adaptados ao grupo en cuestión. Haberá premios para os mellores equipos, de límite teñen para anotarse ata o 10 deste mes de xuño. A diversión, segundo nos din, está garantizada. E logo haberá a noite ás 11 gran verbena co orquesta Fania Blanco Show e disco Móvil Impacto co DJ Bermúdez. E o domingo 14, ás 10 da mañán, dianas e alboradas, ás 2:30 haberá unha macro sesión vermú co dúo Deluxe e o DJ Javi Eiroa. Tamén a Comisión de Festas anuncia que para a Festa do Carmen, que xa teñen pechado prácticamente o cartel, pero non lo dirán máis adiante, haberá atraccións sin ruido ata as 9 da noite para que as persoas con autismo ou con baixa tolerancia ao ruido poidan disfrutar tamén, como os demais,
das festas. Nos estivemos ali no campo da feira hoxe, onde van a ter lugar estes festexos, e falamos con parte da comisión de festas. Estaba Claudia, Lucía, Samuel e Josito. Faltaban Marta, Paula e Lidia, pero tanto Claudia, Lucía, Samuel e Josito nos falaron destas festas. Como vai a recaudación? A recaudación por agora ainda non empezamos. Ainda non empezaches. Non, ainda primeiro facemos o San Antonio para que a xente vexa que se fai algo e despois empezas xa para... O que recaudamos é algo das empresas, das publicidades e iso, pero do resto ainda nada. Bueno, os últimos anos a cousa foi ben. Ben, sí, a xente está exportando ben. E a nivel institucional? Tamén. Está ben. Sí, temos aí o alcalde que bueno, sempre nos apoia en todas as iniciativas que facemos e, bueno, estamos contentos. Tedes o cartel publicado e queremos que nos contedes en que vai a consistir. Empezamos por o sábado. Pois o sábado na sesión Vermú contamos ca compañía de Fanny Blanca Show e con DJ Bermúdez, ca discoteca Impacto. E o domingo despois xa pasamos con o DJ Javieiros, que xa nos acompañou previamente no fin de ano que fixemos, e co dúo Deluxe. E Macrosesión Vermú co Grand Prix, que é unha novedade que implementamos este ano. Cando falas do Grand Prix, algo que temos que falar e depararnos detalladamente porque é novedade e queremos que nos digades en que consiste e que ten que facer a xente. Nada, o Grand Prix vaise facer o sábado sobre as 6 da tarde aquí no campo da feira e consiste en que, bueno, a xente nos cartéis que hai pegados polo pobo e mesmo nas nosas redes sociais que hai un link na nosa biografía, apúntanse aí, grupos entre 6 e 12 persoas tamén se poden apuntar de maneira individual, despois nós... Entre 6 e 12. Sí, despois xa nós podemos, o sea, se apuntan de forma individual, pois xuntámolos en función das edades e así. E nada, que traian algo característico do seu equipo, e fanse as probas, que gane o mellor, e pois hai dar os premios que se merecen e listo. Temos a idea de facer uns circuitos, porque se somos moitos grupos e tan pouco tempo, pois non podemos facer moitas probas de maneira individual. Estamos ainda dándolle voltas a que hai xogos facer, pero faremos os míticos de unha cuchara con unha pelota de ping-pong ou algún xogo pode que incluya auga, se fai bo día, e así, algo de carreiras ou depende a xente que se apunte. Anticipamos, se queres, un pouco das festas do Carmen. Me comentaban de Isabel que tiña xa todo preparado. Sí, claro, nós temos xa todo preparado, incluso o San Martiño. Pero bueno, tamén non imos descubrir todo. O que si este ano temos no Carmen temos un... 3 días, ou 2. O Carmen son 3 días, 18, 19 e 20. O San Martiño o día 7. Pero este ano no Carmen temos unha novedade que veu, é unha iniciativa de Catrina. Entonces propúxonos que unhas festas sin ruido. É dicir, festas sin ruido non pode haber, porque as orquestas teñen que ter ruido, pero atraccións sin ruido. Entonces nós aceptamos e entonces hasta as 9 da noite as atraccións non van a ter ruido por culpa de personas con TEA. É dicir, que non se nos ocurrira nunca e pareceunos unha boa iniciativa de Catrina. Obviamente eses nenos teñen máis sensibilidade auditiva, entonces para que eles tamén poidan disfrutar das festas, máis que nada porque teñen o mesmo dereito a baixar as atraccións como os seus compañeiros, pois decidimos sacar a música ao que acabe a sesión Vermú durante toda a tarde e hasta as 9. Entonces así non teñen esa dificultad e tamén co tema das bombas pois tamén se van reducir a cantidade pois polo mesmo motivo. Sobre todo máis xoven, quizá máis sensibilidade tedes con isto. Sí, evidentemente, é a parte, sobre todo ela, que traballa ou vai traballar con este tipo de rapaces, para nós é moi bonito que se poida adaptar todo isto a eles tamén, que teñen o mesmo dereito que a ela, que a min e que a todos. É unha iniciativa que acollemos cos brazos abertos e que nos encantaría que en todos os lados se implementara. Ides a empezar a recaudar como tiñen que facer? Sí, a ver, hai na banca unha conta aberta que xa, de feito, xa hai veciños que xa ingresaron, poden ingresar desde xa, e nós despois empezaremos nas casas como sempre, pois seguramente na semana despois do San Antonio. Xa iremos polas casas, pero bueno, o que queira vir á banca, de feito hai varias persoas que xa ingresaron. Bueno, no mesmo San Antonio, no Bochinche, todas estas cousas. Exacto, no Bochinche ou calquera de nós, calquera día que nos vexan por aí, temos as cousas con nós. Bueno, pois por último, que invitamos a xente que se anime a vir, como facemos? Sí, que veñan todos, beber, bailar, disfrutar, todo. De calquera edade? Todos, desde máis pequenos a máis grandes. Todos terán cabida? Por suposto, vamos, nós imos estar na barra collendos e que veñan todos.
agradece moitísimo ver o campo da feira cheo despois de todo o traballo que pasamos. Pasámoslo super ben nós tamén, vendo a xente rir, bailar, nós tamén nos rimos e bailamos. É moi guai ver o campo cheo. Ben, continuamos co informativo coa listaxe provisional dos alumnos admitidos na Escola Infantil Municipal Os Pillabans para o próximo curso escolar. Pois ben, dos máis pequenos de 0 a 1 anos hai 3 admitidos e quedaron prazas libres tanto pola mañán como pola tarde. Na de 1 a 2 anos hai 28 admitidos e quedaron sin prazas pola mañán e 13 libres pola tarde, e 20 admitidos de 2 a 3 anos sin plazas máis pola mañán e 18 plazas libres pola tarde. Unha escola infantil que este ano vai xa a disfrutar da ampliación desa nova aula, unha ampliación importante que trata por parte do Concello de conseguir que non haxa listaxe de espera. Decirlles que teñen un prazo de 10 días hábiles para presentar alegacións ou reclamacións a esta listaxe provisional. Informar as persoas interesadas que deberán confirmar a matrícula e formalizar o correspondente contrato entre o 15 e o 30 deste mes de xuño. A documentación deberá presentarse no Rexistro Xeral do Concello en horario de 9 da mañán a 2 da tarde, achegando a documentación como é a confirmación da matrícula, un contrato debidamente asignado que se deberá recoller nos servicios sociais e tamén un DNI das persoas autorizadas para a recollida do menor na escola e unha cartilla de vacinación ou documentación análoga acreditativa. No caso de non formalizar o contrato dentro do plazo establecido, perderían o dereito á plaza concedida. E máis adiante tamén haberá festas en Queixas. A Comisión de Festas de Queixas tamén xa publicou o cartel das festas do 20 de xuño. O 20 deste mes de xuño, logo teñen 4, 5 e 6 de setembro as festas grandes en Queixas. Pois ben, o domingo 20 de xuño, pois haberá a 1 da tarde unha misa na honra Virxen do Carme. Logo, ás 2 da tarde, sesión vermú co dúo Deluxe e pola noite, a partir das 10, verbena co dúo Deluxe e a orquesta Alianza. Unha comisión de festas a de Queixas que van a estar este domingo que ven día 7 e o domingo 14 de xuño no Bochinche, de 12 da mañán a 2 da tarde no campo da festa, para os que queiran colaborar coas festas, incluso evidentemente tomando algo e disfrutando da mañán. Unha comisión que xa tamén está percorrendo as casas solicitando esa axuda. Cambiamos totalmente de tema. O Concello de Cerceda vai a poñer en marcha a partir da semana que ven a actividade Verán Saudable, unha actividade lúdica e deportiva para maiores de 18 anos e que terá lugar na zona verde do Parque Acuático, do Xardín Botánico ou do Paseo Fluvial. Van a ser martes e xoves, en turnos, un de mañán de 11 a 12 ou outro de tarde de 8 a 9. O prezo é de 13 euros ao mes para os adultos e aqueles que pasen dos 65 anos sería de 9 euros ao mes. Farán andainas, zumbas, xogos tradicionais, aquallinxinas e de mantemento, etc. Van a comenzar xa os xoves da próxima semana, xoves 11 de xuño, e rematarán o 3 de setembro. O prazo de inscripción xa está pechado, pero se alguén quere a última hora anotarse, estaría a tempo. Pode anotarse no rexistro do Concello ou pola sede electrónica, e se teñen unha dúbida poden aclarala no teléfono 981 68 60 68 polas mañáns. En canto a ITV de maquinaria agrícola, se vostede está pendente de pasar a ITV da súa maquinaria agrícola, que sepa que no mes que ven, no mes de xullo, haberá unha unidade móvil de inspección técnica de maquinaria agrícola na Silva, no campo da Feira das Nenas da Silva. Estará do 27 ao 31 de xullo. E a semana que ven, tamén, o 10 de xuño, mércores 10 de xuño, reabre o Parque Acuático de Cerceda nunha nova temporada. Un parque acuático que neste caso vai aplicar unha suba de 2 euros nas entradas, que se farán extensiva evidentemente os abonos. Non subirán a dos máis pequenos da
casa. As concelleiras, tanto Catrina Queijo como Cristina Capelán, pois foron os colexios de Cerceda para repartir invitacións ao parque acuático, xa fai varias semanas. En canto á piscina municipal da Silva, está previsto que abra o día 16, en principio, e ali, como novedade, pois vai haber unha tasa de 2,5 euros o día, 2,5 euros o día, unha tasa da que estarán exentos aqueles que estean censados no concello de Cerceda. Pois agora falámoslles, en este caso, dos cursiños de natación, porque durante todo este mes de xuño é o prazo para facer e formalizar a praza por rexistro na planta baixa do concello por sede electrónica da plaza nos cursiños de natación, tanto para aqueles que queiran renovar a plaza como para os que xa teñen nova praza solicitada ou cambio de día e de hora. Durante todo este mes de xuño é cando teñen que formalizar a praza no rexistro para os cursiños de natación. Falamos agora do programa de benestar en balnearios, porque a Xunta de Galicia volveu a poñer en marcha este programa de benestar en balnearios, unha experiencia de lecer e saúde destinado aos maiores de Galicia, e por extensión, evidentemente, os de Cerceda e por extensión os de Galicia. Decir que xa sabemos que durante todos estes últimos anos moitos veciños de Cerceda aproveitan esta oportunidade para disfrutar do programa de benestar en balnearios. Son estadías de 10 días en réximen de pensión completa con aloxamento, almorzo, comida e cea a escoller entre 15 balnearios de Galicia. Irían en quendas dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55. O prazo de inscripción vai a estar aberto ata o 27 deste mes de xuño, e se queren ter máis información ou que lle axuden a tramitalo, poden facelo a través do Departamento de Servicios Sociais, que está na terceira planta do Concello, e poden pedir cita se queren no 981 68 60 68 polas mañás. Por último, en canto ao tempo, logo do paso dunha fronte que tivo lugar esta noite, teremos ceus anubrados para o que vai a ter lugar esta noite, teremos ceus anubrados mañán con chubascos máis probables na mitade do día. Co avance do día iránse abrindo claros e remitindo as chuvias. As temperaturas mínimas van a sufrir un lixeiro descenso, sendo moderado nas máximas. Os ventos vai a soprar do noroeste, frouxo con intervalos de moderado no litoral. Porque o tempo rematamos o informativo. Gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio, onde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos. En na televisión está Manuel Eiris, en a redacción e quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes. Adeus.